que también pasa un poco igual, ahí también de igual, datacións do século VII, bueno, no, tardoantigos también, como si hay un momento determinado en el Imperio Romano a cosa se empieza a poñar chunga y a xente decide, de cierto modo, recuperar una cultura anterior de edificación, de refugiarse y crear recintos que no son para uso siempre. Entonces, alguien tiene especulado aquí, que algún arqueólogo tiene especulado, digamos, ya pasa un poco como a Ría de Ferrol. Sabéis que a Ría de Ferrol son las zonas mejor defendidas, es decir, la arquitectura militar de 17 e do 18 en Ferrol é espectacular, é unha das máis espectaculares de Europa, defendendo un litoral, non? Pero o propio feito de existir fixo que nunca fose usada. É dicir, aquí hai unha cuestión escénica moi importante, é dicir, isto desde abaixo, cando limpamos de feito era espectacular, desde o Porto de Lira a xente se queda mirando para arriba. É dicir, parece como moi construído para ser visto. Para que sí, es una cosa macarra. Efectivamente. Entonces, sí, porque si se ve más que este, en este recinto. Viene a poco. Vamos a ver, si vas a un barrio malo, tipo macarra, ninguém se mete contigo. Vas con un polo de la costa y todo el mundo le hace eso. Lo que sabemos es que en este recinto, seguro que no se vivía de forma permanente. En este recinto. Arriba no lo sabemos ainda porque ainda que vamos a poder subir sin picar hostes, está muy tupido. Es decir, pero no sabemos que en este recinto de forma cotidiana no se vivía. De forma cotidiana no se vivía. Eso es más curioso. Claro. Yo estoy encantado de vivir para aquí, tío, porque me estaba congelando ahí, colega. Entonces, yo creo que no es casual que las únicas estructuras que hay, que aparecen, pero no es casual que las estructuras aparezcan aquí, porque fijamos que la temperatura aquí es un poco mejor. Aquí la temperatura es un poco mejor. Entonces, bueno, aquí es donde aparecen. Vamos hasta aquí, por favor. Esto es un precedente de un jalpón de país. Vimos por aquí, si podemos. Aquí donde nos aparece una estructura. Chur, ¿te explicas ti esto, tío? No, no, no. Bueno, lo que se ve aquí es que. As dúas é que está ali no restaurante. Digamos un. Que hai unha... Diago errado, para que te corrixe. Claro, é que, joder, pero o gorro non é. Pero describe isto, joder. Non animal a ver. Pero necesitas mojarte, joder. Podes describirlo, tío. Tens que chamalo polo seu auténtico nome. Antonio Gala, e seguro que entón che fala, o literato. Bueno, pois aquí aparece un edificio, unha cabana, que é bastante curiosa. Ainda que estemos tapada, unha cabana e un muro que vai seguindo ali, sabe? Eles din que o muro é posterior, ese muro que está aí, a esta cabana. E a cabana, vai, la podedes ver, porque vedes aquí que fai unha curva, non? É unha cabana moi grande, e que sigue por aquí, vedela. De feito, podemos ver, de certo modo, por onde vai. Así, o contorno. Que unha cabana... É unha cabana bastante grande, con moita profundidade, de feito a altura está apenas uns centímetros por debaixo do que debía ser o chan original da cabana, todo isto en tuyo. Como que quitar foi un proceso delicioso. Retirar toda esta pedra foi maravilloso. E isto é fascinante, é dicir, unha vez que se retira... Este é o propio muro, entón. Sí, este en tuyo se supón que... Efectivamente, isto todo en tuyo que cae aquí. Entonces, unha vez... O fascinante desta cabana é que cando se pensaba chegar o chan de ocupación e se chega máis ou menos ao límite da chan, non hai nada. Non hai nada. É dicir, non hai nin chan de ocupación en este lugar. Pero, sin embargo, era unha cabana de puta madre. É dicir, moi ben construída, bueno, só que pode ver, pero era unha cabana moi sólida, quero dicir, desde o punto de vista da edificación e que se relaciona ca muralla de alguma forma. É dicir, a muralla vai por aí, e a cabana, de feito, aí non fai ángulo como neste lado, sino que se relaciona a muralla.